Voluntario, non? É voluntario. Facemos 3 ou 4 preguntas con Benigno. Vale, Manu. E despois, mentre ensinas a valla, digo, pero ademais, como, e mentre explico a parte deportiva, e ti ensinas, e eu estaré correndo cos nenos. Vale, tiempo 3 minutitos, 2 minutitos. Faltan 3 minutos. Chicos, Más o menos, non me vale. menores de idade son os que teñan permisos 2 o 3 minutos, y vamos. para sair. Hola, moi bons días, Sebi. Teño un pequeno problema co retorno que non os coito moi ben, así que non sei o que me preguntases, pero bueno, imos ir directos a presentar esta festa onde estamos. E diredes, oh por Dios, pero se non hai ninguén. Moita calma, porque aquí a repartirse o produto empezase a 1 da tarde. Hai que ter en conta que hoxe hai un bo día de praia e onte non, así que pensamos que a xente como que vai empezar a chegar un poquinho tarde, pero señores, o produto xa está preparado. Venín, moi bons días. Oxe que sí que hai un día de praia aquí nesta fermosa Illa da Arousa, pero sen dúbida a cita desta fin de semana, esta festa da navalla, parte dos produtos xa está no punto. Preparando xa para o ambiente Hai preparados máis de 1.100 kilos de navalla e o máis curioso desta festa, ademais, por suposto, veño de teu produto todo da illa. Sí, todo de pescado. Que máis ou que outros produtos xa? Temos a navalla, temos un sillón a vapor, paella, temos recetas de marisco, Podemos falar de prezos? A canto nos vais a ir a ración de navalla? non sei que me conta. Pois digo xo, 9 euros a ración de navalla. Veño moi ben preparada. Pero Benigno, volvendo a curiosidade desta festa, non está... A navalla, o ano pasado tuvemos a la Meixe, e este ano nos vamos a intentar facer a la navalla que nos salga posible, para intentar recaudar fondos para Son o Escola de Ximnasia Rítmica, Club de Baloncesto e Club de Piragüismo. de piragüismo o deporte e as festas gastronómicas. Claro que sí, de momento se vai a tirar. Bueno, imos probar a navalla. Bueno, hola Raquel, buenos días. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Para Vídeos que Vive, para YouTube. Hola, ¿qué ¿Tienes tal? algo que decir sobre esto que estás viendo hoy aquí? Que non podo falar dun produto sen probalo antes. O que seguimos facer é probar directamente a navalla Sí. e despois a ver. Pues a ver, venga, Veña, a probar. Igual está un pouco Ese me crentes, contarás ¿no? a ver cómo está, ¿eh? navallas da illa. La Illa de Arousa, ¿no? Bueno, a pinta teñenos ben, ¿no? Lo que hacer es que nos arreglamos en pastis, ¿eh? Ahora es tan buena, jugosita, ¿eh? Bueno, a ver tú, cámara, yo prefiero que no pero pruébala, no te preocupes. Prueba lo que quieras. Tengo papel de illa. Pero ahora con un vasito de vino de Albariño, se pasan moito tamén se encollen, verdad? Quedan Póñense duras. merman. Sí, póñense duras. A navalla ao estar dura non se come. E non conserva o sabor natural que ten ela, non? Esa salsa natural que ten así sabor ao mar, verdad? O frescura do mar. Vai, si, é como a todo, ¿eh? Sí. A nécora se cosas moito tamén. Sí, sí. Hola Marta, buenos días. Buenos días. Vamos a ver. Dime que é o que estás facendo hoxe aquí. Para que é isto? Estamos facendo unha paella de marisco para a Festa da Navalla. É unha festa que organiza o Club de Piragüismo daqui da Illa da Arousa para recaudar fondos para os rapaces que fan actividade de piragüismo no noso club, para poder ir ás competicións e que fagan, pois, que durante o mes non teñan que pagar unha cuota moi elevada e cos cartos que se gañan nesta festa, pois se para paliar un pouco os gastos do clube durante o ano. Moi ben, pues eso é perfecto. Oye, vamos a ver, en este caso, esta paella, que ingredientes leva? Pois, de que é esta paella? De arroz, por supuesto? De arroz e de mariscos da zona. O ingrediente principal é o mexilón, que estamos na Illa da Arousa, e o mexilón é o noso produto estrella. Despois leva calamares, leva carne, leva polo, leva pois cebola, pemento, guisantes, un pouquiño de todo. Leva de todo, non? De todo, un pouquiño de todo. Sí, sí. E isto para cantos é? Mais ou menos cantas? Pois debe de dar unhas 20-25 racións 20, por aí. para 20 personas, non? Sí, sí. Son 4 kilos de arroz. Bien, e esta aquí outra? Pois é o mismo. Todas as que vedes nesta fila son as mismas. Este sería o sofrito. O sofrito que se fai antes, verdad? Que se prepara xusto antes de botarlle o arroz. Sí.
E despois tamén leva un chorriño de viño blanco para darlle bo sabor, allo, un pouquiño prixel. Non será albariño. Home, albariño, por suposto. Aquí Entre dentro. albariño e ribeiro leva un pouquiño de todo. Perfecto, estamos na terra, entonces Home. ten que levar. Albariño, ten que estar moi rico, bien. Entón vimos por aquí, este é o arroz que usas, non? Sí, este é un arroz vaporizado para que o arroz non se estropee xa unha vez feito, porque se son arroces que, bueno, que en teoría collen un poquinho máis o sabor da paella, pois sí, teñe máis sabor, pero sí corremos o risco de que se estropee durante a festa. Entonces, para asegurarnos, facémolo con arroz vaporizado. Además, desa forma que ten unha forma así alargada, non? Alargada, sí. Moi alargada, non é así ese o arroz este Bomba, non clásico. é un arroz bomba, redondo, non, é un arroz alargado, que aguanta moito tempo. Este é o pemento que utilizamos, pemento morrón, para darlle sabor. E isto de aquí? Igual, o mismo que vos explicaba antes, xa un pouquiño decorada, non? Con cítricos que leva un pouquiño por riba, Esta xa está para usar. Esta xa está para levar ahora mismo para os stands. Levala posta xa, non? Sí. Esta está terminada, verdad? Sí, xa están aí dos rapaces esperando por ela para terminala. Este é a cebola, que temos xa preparada tamén. Cebola cocida, verdad? Sí, no, primeiro é sofrita. E despois damoslle un cocido rápido para mantela. Bien. Algo máis? Nada máis. Pois para a paella nada máis. Nada máis, moi ben. Despois o noso produto estrella hoxe son as navallas. As navallas. Vamos a probar despois ali, xa vamos a probar tamén a paella, me vou acordar de ti a ver que tal está. Espero que vos guste, xa me contaredes. Moi ben. Veña, pues para que vive, a ver se nos vemos en outra ocasión. Para que vive. Venga, gracias. Hasta luego. Vamos a ver, que é o que estás facendo aquí? Pois estamos facendo filloas para a festa da navalla, que é organizada polo Club de Piragüismo daqui da Illa da Arousa. E, bueno, os ingredientes é sinxelo. Os ingredientes do... Como se chama isto en galego? Almohado, non? O almohado, pois ten ralladura de limón, anís, leite, agua e fariña. E despois, como din, moito amor para que salga ben. Moito amor, como todo, non? Ten que comer. E despois azúcar así no medio. Azúcar para... Ese azúcar ora se expande aí todo, non? Se vai derreténdose. Derretendo todo, se vai empapando cada filloa independentemente ben, verdad? E así dulce. Sí. Estas son todas iguales, non? As que están facendo. Son todas aquí que está facendo a túa compañera tamén é o mismo, non? As mesmas, pero eu estou aprendendo. E cantas pensades facer hoxe que fan falta para esta festa? Moitas cantos. De momento falando vamos con 3 caldeiros e despois, según vai o día. Falemos de centos, de unidades. De centos, máis ben de miles. Miles, non? Por aí, miles. Bueno, pois, moitas gracias, esperemos que salgan ben, que eu despois tamén vou a comer aí na carpa e vounos a probar, Probias. Me vou acordar de vos. Hai que contar con que eu son primerizo. Exactamente, pois moitas gracias, Venga. Pimientos de padrón. Pues bien, esas son las filloas, ¿no? ¿Y qué más nos queda? A ver, ¿cuáles son las? Un plato de paella. Muy bien. ¿Qué más ahora? Las navajas, ¿no? Ahí bien.